das Pontes. Benvidos á Radio máis nosa. Venres 13 de novembro de 1992. Comezamos unha nova xornada de radio e o obxectivo, o mesmo, que te quedes connosco aí no 107.1 da frecuencia modulada. E que te ofrecemos, pois, a nosa ilusión, o noso traballo, e sempre dirixido cara a ti, porque sen ti non seríamos xa máis a radio máis nosa. O dito, benvidos, bos días ás Pontes. O día 11 de novembro de 1989 comezaba a emitir a Radio Municipal da Vila de As Pontes de García Rodríguez, Radio Eume. A Vila de As Pontes deixaba de estar situada só xeográficamente para estar situada tamén no mundo das ondas. O 107.1 da frecuencia modulada foi o punto onde se ubicou esa nova aventura. O Concello destinara 8 millóns de pesetas á creación dunha radio municipal e a un obradoiro da imaxe, iniciando esta radio as súas emisións oficialmente ese sábado día 11, logo dun período de emisión en probas un tanto superior aos 2 meses. A responsabilidade municipal de carácter institucional representaban o propio alcalde Aquilino Meizoso Carballo e o concelleiro delegado da radiotelevisión local, Fermín Paz Lamigueiro. Os profesionais aos que se encargou a posta en funcionamento de Radio Eume eran Xosefina López como directora, Xosé Montero como redactor locutor e Pablo Paz como técnico de son, que contaban coa axuda de preto de 40 colaboradores. O día da inauguración comezaba coa celebración dun acto na Casa do Concello, cando se realizou a presentación da emisora e sentáronse as bases do padroado municipal. As emisións comezaban a 1 do mediodía cunha programación na que se foron presentando as distintas persoas que ian participar na radio e os programas que se ian poñer en marcha. Dende aquel 11 de novembro decurriron xa 3 anos. 3 anos nos que As Pontes tivo a oportunidade de poder coñecer, levar e reflexar as súas cousas, as súas inquedanzas, a súa radio. Cada mañá a música de Xorima acompaña non só o inicio dunha nova xornada de traballo, senón da confluencia dunha serie de vidas. É un triunfo da comunicación, da relación humana a traverso da técnica. Hoxe, son un xove grupo de ponteses os que están a traballar nun empeño que é o empeño dun pobo. Este terceiro aniversario chega a unha radio que, como todo aquel que cumpre anos, ten tras de sí uns recordos, entrevistas, debates, música, información, deportes, pero todo isto cunha clara vocación de servicio a uns veciños que o agradecen coa súa escoita. Actualmente Radio Eume é a radio municipal galega con máis horas de emisión, pero é porque o pobo demanda. O plantexamento que dende un principio se lle deu a esta radio levou a este extremo. Unha radio que elexiu o mellor camiño, está coa nosa xente e para toda a xente. Por veces a fórmula pode non ser tal vez a máis axeitada en calidade profesional, pero si dá os resultados apetecidos canto a vocación de servicio da que falamos. Dicíase na presentación do segundo aniversario pasado ano que en Radio Eume non somos ni moito menos os máis bons, pero si somos os mellores, porque ti é a mellor audiencia que podíamos ter, e ti es Radio Eume. Por iso, mentres esteamos contigo, e ti esteas conosco, sempre seremos os mellores. Isto é Radio Eume. En poucas ocasións se conseguirían con tan poucos medios tan altos obxectivos. Hoxe podemos congratularnos de que a Radio das Pontes está orgullosa do seu pobo e As Pontes está orgullosa da súa radio. Se polo seu aspecto adiviñades un home dicharacheiro, simpático e sociable, podedes ter por seguro que non vos trabucastes. Ele é un home que se gañou no persoal e no profesional a confianza da xente que lle contas máis diversas cousas, dende a xa manida fórmula da chamada telefónica para dedicar un tema musical. O aire que Xosé Bernardino Mouzo lle deu a ese programa no que
semellan feitos o un para outro, fixo que este sexa un programa dos máis veteranos da radio de As Pontes. O seu trato coa audiencia dun xeito directo e popular fai que o contacto sexa de ti a ti. E o Chato, como é coñecido por todos, foi unha peza importante co seu campo da festa na historia de Radio M. Logo de 2 anos como colaborador, actualmente leva xa uns meses traballando en Radio M, coa mesma fórmula coa que comezara. Poucos poderían lograr manter a atención do público sen ofrecerlle prácticamente novidades. Todo o mérito o acade tan só da xente cun carisma especial. Moi boas, benvidos a Radio M, benvidos a este terceiro aniversario. Dende aquí, dende Radio M, quero agradecerlos a todos a súa escoita durante todo este tempo, durante estes 3 anos que durou ata agora a nosa emisión, e que gracias a vostedes seguirá, se Dios quere, moitos anos. Agradecerles tamén a colabora, como non, a este puñado de amigos que temos por aquí en Radio M. Amigos e, como non, eses compañeiros que día a día en control, que nos collen esas chamadas, que nos sacan deses apuros nos que moitas veces nos metemos. Gracias, como non, a toda esa xente que nos chama día a día, que nos apoyan durante todo ese tempo que durou este campo da festa, durante eses programas que ahora se chaman o tren do fin de semana en Radio M, e tamén ese novo programa que temos por aí que fala da medicina, titulado Na Consulta. A todos vostedes neste terceiro aniversario quero agradecerles cunha aperta o seu apoio día a día, a todos nós, a todos ese equipo que facemos Radio M, a todos vostedes unha aperta e felicidades mutuas por este terceiro aniversario. E lembrolles que aquí terán sempre a un equipo de amigos, un equipo de xente disposta a recoller as súas opinións e os seus sentires, como sempre, en Radio M, na radio máis nosa. Con 16 anos chegaba a Radio M a divertirse en algo que lle gustaba, pero a relación estaba xa establecida e non podría escapar a un destino no que non estaba claro quen elexía a quen. Carlos Montes e Radio M. O programa rematou, pero el seguiu coa radio. Con algúns altibaixos por mor dos estudios, mantívose sempre ligado ao micro, sendo esa a súa preferencia e a súa mellor faceta na radio. O contacto coa xente, o trato a traverso das ondas cunha audiencia coa que se funde cun estilo desenfadado e coloquial. Foi o último a incorporarse á plantilla de Radio M, na que desempeña a labor de locutor e de apoio nos labores de control. Tamén colabora en labores administrativos e de representación. Con 18 anos e todo o futuro por diante, el teno claro. Ao final do seu camiño, deberá estar sempre un micrófono. Ola, moi boas, son Carlos Montes. Comentarles a todos vostedes en que levo nesta radio o que se pode decir dende un principio. A verdade, aunque é unha radio moi nova e hai que deixala medrar, xa me deron moitas satisfaccións. Unha delas é contar cos compañeros que ca súa labora fan que os que estamos aquí, os momentos máis complicados, sexan os máis sinxelos.
Outra delas, e non por citala de segunda, é a menos importante, é a audiencia. Unha xente que día a día te sigue, te apoia, a xente do teu pobo. Sen dúbida, Radio M ten a sorte de contar con todos vostedes. Por iso Radio M é a radio máis nosa. Xa saben, aquí no 107.1 da frecuencia modulada teñen unha cita cos meus compañeros e comigo mesmo. Un saúdo a todos vostedes e moitas gracias pola súa confianza. A nosa maior ledicia será non defraudarvos. Así esperamos construir unha radio mellor ano a ano. Feliz terceiro aniversario. Comezaba a afeccionarse á radio logo de ter atopado unha emisora na que se encontraba cos coñecidos, con amigos, cos veciños. Ali estaban os seus, coas súas cousas. Non era a idea que sempre tivera dunha radio. Esta circunstancia comezaba a exercer nel unha atracción que levou a estar no 107.1 de FM dende o principio. Decidiuse a chegarse a Radio M, atraído pola mensaxe de portas abertas a un novo mundo que lle estaba a transmitir. Así, entraba na radio, e a radio, de contado, entraría nel. Comezou colocando discos, facendo recados, o que fose con tal de estar preto de aquel mundo, que comezaba a ser o máis importante para el. En tanto aprendía para un día superar todos os seus temores e poñerse diante dun micro. A súa facilidade para o labor de control axudoulle nesta tarefa pasando a convertirse en pouco na voz da xuventude pontesa. El era o encargado dos musicais e a voz que se atopaban os xoves ponteses cando buscaban a súa programación en Radio M. Con tan só 18 anos e menos de un traballando en Radio M, é un dos veteranos da emisora, nunha extraña relación na que os dous se precisan. O que explica que estivesen máis de 2 anos colaborando desinteresada e altruistamente e axudando a facer o día a día de Radio M. Ele, Miguel Bouza, técnico locutor de Radio M. Ola, chámame Miguel, son o técnico e locutor da emisora municipal Radio Eume. Levo casi que 3 anos traballando con esta emisora, un deles contratado. Estou aquí para felicitar a todos os ointes e a toda a xente que este a ver este vídeo. E tamén quero felicitar este terceiro aniversario da emisora municipal de As Pontes, Radio Eume, o que hai que oír. Na radio, o mérito acostuma a leválo o locutor. En tanto, a labor de control resulta máis escuro. Pero Radio M é diferente. E por iso, en Radio M, a situación tende a ser diferente. Miguel López Paz, case que ninguén o coñece por ese nome. Para os ointes é Ras, un alcume cuxo uso simboliza a confianza e complicidade entre a radio e o ointe. Ele é para moitos o primeiro contacto coa radio cando se achegan até ela. Nunha radio municipal os traballadores teñen que ser todo terreo. El teno asumido, e tanto é agora o recepcionista como logo o telefonista, despois o técnico, como a continuación locutor. A súa paixón polo cine serviulle de pasaporte de entrada a Radio M, comezando como colaborador nun programa en Col da Sétima Arte. Pero a súa verdadeira paixón despertaría cos primeiros contactos coa radio. Alí os aparellos técnicos chamaron poderosamente a súa atención, encamiñando o seu futuro cara ao labor de técnico de control, no que comezou como colaborador, accedendo logo á praza despois da baixa do que fora o primeiro técnico, Pablo Paz. Actualmente leva pouco máis de 2 anos desempeñando a praza de técnico de control na Radio Municipal de As Pontes. Ola, moi boas, chámome Miguel, aínda que vos seguro que me coñecedes como Ras. Levo case 2 anos, ou mellor dito 2 anos e un pouquiño nesta emisora, que para min é como unha segunda casa, xa que estou aquí con todos vos, moi agradecido, e dende logo penso estar moito máis tempo ben acompañado, como non, polos meus amigos. A miña laboura nesta radio foi case sempre durante estes 2 anos máis que nada no labor técnico, reparando e facendo que todo isto salise ao aire en perfecto estado.
Aquí estareis sempre que vos queirades e vos, como non, espero que esteñades aí a outro lado das ondas. El era un xovenquedo no seu instituto. Estaba sempre ali onde se realizaba unha actividade interesante. Compañeiro e amigo persoal do que a postre sería director de Radio M, Xosé Luis Peón atopábase no 1989 realizando unha experiencia radiofónica escolar cando coñecían o proxecto de Radio M e alá que se foron co seu programa de humor. Posteriormente foi aumentando o seu grau de colabora coa Radio Municipal xa en emisión, participando nun programa sobre medio ambiente e colaborando en culturais, informativos e labores de locución. Así, continuou na radio, até que o pasado ano, logo dunha reestruturación de persoal, accedía á praza de redactor, aunque non se circunscribe só a este labor, e actúa tamén como locutor en diferentes eidos. Ele é coñecido na vila como rapaz das noticias, xa que é colocutor do informativo local, do que tamén é coordenador. É realizador único e locutor do informativo de carácter xeral e dun semanal histórico. É habitualmente o que se encarga das retransmisións de carácter social e cultural, colaborando tamén nas deportivas, de xeito que moitas veces a imaxe de Radio M. Unha auténtica historia de fidelidade a de Xosé Luis Peón para con Radio M. Ola, moi boas, son Xosé Luis Peón e traballo nesta emisora local dende prácticamente os seus inicios, dende hai 3 anos que esta aventura radiofónica comezaba a funcionar. Xa estaban eu daquela entre esas primeiras persoas, entre esos colaboradores que tentaban de que isto fora para adiante. Durante prácticamente 2 anos levei adiante xunto con outros compañeros dos que gardo un grato recordo varios programas como foron o programa de humor Os Pepes, tamén o programa de sobre natureza e medio ambiente Cero Mao. E agora, dende hai 1 ano que levo contratado nesta emisora, fun pouco a pouco restringindo as miñas laboras ata case prácticamente exercer como redactor e locutor de informativos. Actualmente levo adiante xunto con outros compañeiros un informativo de novas locais. Levo adiante prácticamente eu en solitario un informativo con novas xerais e tamén un informativo histórico. Ademais destes programas colaboro na confección do programa de monográficos sobre os grandes mitos da música actual, un programa sobre cine e algún máis. Que decir, durante estes 3 anos de laboura profesional, primeiro como colaborador e últimamente xa como contratado como redactor locutor en funcións. Pois foi realmente un placer entregarme a esa audiencia que día a día nos escoita dende os seus receptores, dende os seus fogares, porque se saben que todos aquí, dende esta emisora local, o único que desexamos é informalos e traerles o máximo entretenimento posible aos seus fogares. Felicitamos logo por estos 3 anos de radio local, de Radio M, que é tamén a súa radio. Tiña o claro, o periodismo era a súa elección, o que non tivo foi tempo. Viu a oportunidade e así centrou o seu obxectivo e as súas ilusións. Radio M era todo o que podía soñar, unha radio na súa vila, coa súa xente e para a súa xente. Entregouse totalmente á radio e esta correspondeu-no. Comezou cun programa de humor, pero a súa facilidade para a locución abriríalle as portas cara a todos os eidos, co que lograría facerse xa cun posto na primeira plantilla que se encargou de poñer en marcha a radio en As Pontes. O seu primeiro traballo era de locutor-redactor,
sendo o responsable dos informativos e actuando fundamentalmente como reporteiro, en tanto se convertiu cada vez máis na voz da radio, actuando como locutor de continuidade, elevando os seus propios programas. Así decorrerían os 2 primeiros anos, nos que pasou mellores e peores etapas, pero a radio formaba parte xa da súa vida. Logo do cesamento da anterior directora, pasou a ocupar esa praza en tanto non se normalizaba a situación. Así pasou un ano no que o mollo traballo foi a tónica que marcou o seu labor, pero tivo a sorte de rodearse da xente que máis sentía Radio Eume e logrou reflotar unha radio que hoxe entrega xa absolutamente integrada no seu pobo. Hoxe Radio Eume é xa unha imaxe máis de As Pontes e representa multitude de veces o seu pobo. Se alguén viviu a radio neste pobo, ese foi Xosé Montero, actualmente director en funcións de Radio Eume, e que sempre di que tivo a sorte de traballar na mellor aventura que xa máis emprendeu o seu pobo, e isto non hai esforzo nin traballo que o paguen. Ola, un sincero e afectuoso saúdo dende Radio Eume. Eu son Xosé Montero, actualmente estou a desempeñar labor de dirección nesta radio. Unha radio que coñezo perfectamente porque estiven a vivir con ela dende o seu inicio. Tan só quero aproveitar neste caso para felicitalos porque coido que vostedes deben ser os auténticos protagonistas deste terceiro aniversario. A verdade é que resulta moito máis doado falar en Radio Eume que falar de Radio Eume. Sempre teme un caer no tópico ou caer en certas apreciacións que vostedes poideran non comprender a súa magnitud de pensar tal vez que estivésemos exagerando. Dende logo non hai exageración posible. Hai que vivir Radio Eume para comprendela. Neste caso, por tanto, como sí que vostedes teñen unha grande parte de responsabilidade no que hoxe esta radio, quero mandarlles un saúdo, o noso agradecemento nome meu e de todos os meus compañeros e desexarlles que disfruten deste terceiro aniversario que é o seu, porque Radio Eume ten o seu futuro por diante, ten o seu pobo como objetivo e, de logo, este futuro está asegurado porque mentre esteamos coa xente máis nosa, Radio Eume será, por sempre, a radio máis nosa. En este aniversario de la radio, como en cualquier aniversario, lo que cabe en primer lugar es la felicitación y el deseo de que, diríamos, se cumplan muchos más, ¿no? Es decir, que la radio se perpetúe en nuestro municipio. Yo creo que es un hecho ya contrastado. Es decir, en la radio continuará. En cualquier medio, digamos, de comunicación público y municipal, pues también hay que desear que continúe identificándose con la población, que lo vea cada vez más como lo está viendo, como un servicio suyo, propio. Y nada más, poco más cabe que decir. Simplemente felicidades, pues. Mira, se me poño a planchar, ao mellor escoito unha hora e pico, se non, pois menos. Vexo máis a tele, de vez en cuando, pouco tamén. Pero a radio escoito que me gusta, sí. Que lle parece? Bueno, a min gustame a música que poñen. Eu comprendo que a música moita que poñen é máis ben para a juventud, porque eu son clásica da de sempre. Pero de todas formas, pois ben, as noticias enteraste de cousas que, bueno, que normalmente pois non te enterarías, porque eu non collo periódico tampouco. É moi ben. Para min bárbaro, sí, moi ben, moi ben. Irán escoitando a radio? Eu sí, eu sí. O que pasa que... Eu sí, ahora que xa che digo, eu prefería algo en consonancia coa miña edad. Entendes? Tamén si tedes charlas que interesen de certos temas, tamén me gusta escoitalas, porque sempre se aprenden cousas, claro está. E xa che digo, a música a min a clásica, aunque hai moderna que tamén me vai, pero tanto como a clásica non. Ah, pois a mí a clásica gusta. Eu respeto a clásica, sí, pero a moderna non. A moderna tamén, gústame, sí. Ai, a min non, sí, según que me o que gusta. non. Pero bueno, teñen que poñer de todo, Así que xa che digo, eu moi contenta de Radio Eume, que siga pa diante, estupendo. Escoito, sí, máis ben todo. Menos pola mañá porque estou na clase. E que valoración tes personal con respecto a radio? Está bastante ben. Home, son xente xoven que a min gústame. Sí. As veces que teño ido a Radio Eume, cando levaba a Asociación de Amas de Casa, que esos programas son moi interesantes, para as persoas que os escoitan na casa e para os mismos que van ali, e debatir os problemas que ten o pobo, debatilos ali, pero non con xente solamente de partidos políticos, non, a xente de terra, ou sea, a da calle. O radio está moi ben, ali as noticias todas, de entierros, de todo.
de política, de ali falase de todo. Hombre, está muy bien, me gusta mucho. ¿Algún programa en concreto que con normalidad escuchas? Bueno, escucho cuando puedo los de deportes, por las noches, o sea, a las 9 y media. Nada más, prácticamente, o sea, y luego música variada, de todo tipo. Tamén gustaba moito, porque además entérase todo o que pasa no pobo. Moitas noticias, moitas cousas, Radio M está moi ben, sí. Como colle o radio? Moi bueno, está moi bueno. É un aparato que debía de estar xa hai moitos anos. Hai algún programa que lle guste a todos? Gustaba a todos en general, porque todo se trata de aquí e todo é bueno. O que fan todo é bueno, verdad? O atardecer é cando me gusta máis, Algún programa en concreto que vostede lle guste? Pois mira, ahora mesmo non che sei dicir os nomes deles, pero si hai algún programa vos, si. E personalmente, que opinión lle merece a radio local das Pontes? Bueno, pois personalmente penso que é unha cousa boa, penso que isto facía falta aquí no pobo e a verdade, todo o que sexa de dar publicidade, ainda que non sexa máis que na localidade, pois é interesante. Escoita Radio Eume. A radio na que ti es o principal. Estamos no 107.1 da frecuencia modulada. Somos os últimos no teu dial, pero os primeiros no teu corazón. Escoita a Radio Municipal de As Pontes, Radio Eume, a radio máis nosa. Sintonizan Radio Eume, a radio máis nosa, 107.1 FM. A radio, esa caixa de música e verbas. Conecta a túa radio no 107.1 da frecuencia modulada e permite que o teu oído se rinda por inteiro a remota música do mundo, a voz aliada do vento. Escoita a Radio Pública Local de As Pontes, escoita Radio Eume.